Boa tarde. Hoxe facemos un directo improvisado, así cortiño de media hora. Aparcamos o chat ese. Que tal, Farún? Que tal? Moi boas. Boa tarde. Como vai a cousa? Como vai? Como vai todo por Camposancos? Se puseron Camposancos no mapa. Acabas de chegar a casa. Moi ben. Que tal, Daniel? Que tal? Moi ben, deixas o José, sigues traballando, moi ben. Pois que vaya ben o traballo. Un abrazo moi grande, Daniel. Estás en Compostela agora. Acabas de chegar a casa, estás en Compostela. Pero a Camposancos tamén, supoño que tamén irás, non? Con frecuencia. Onte había aí un pouquiño de cousa de que Camposancos tiña que aparecer no mapa que están aí facendo os de Clan Kirfed, non? O Fedello que estaba facendo ese traballazo, porque eu estaba vendo, digo, pero que traballo hai aí por facer? A tarefa que queren arrancar aí. Sí, é certo. O que estaba dicindo el, de que o que é de zona de costa, o ter as rías é fácil de identificar, porque cada ría xa nos abre un mundo, non? E o interior é máis complicado. Incluso os que somos de interior tamén nos resulta máis difícil. É unha burrada de traballo. A verdade é que sí. Moi ben, pois hoxe estaba eu aquí... Quería probar unha cousa que atopei neste blog. Este é un blog dun profesor de Estados Unidos que comparte moitos recursos e fai así reseñas de recursos digitais para mestres. E levo seguindo bastante tempo. E hai unhas semanas el compartía o tema do Google Arts. Esta, que é unha página que está moi ben. Ten de verdade información moi interesante para utilizar na aula cos rapaces, poden buscar por temas, e hai un apartado aí que é o de xogar, que sempre nos chama a atención. Google Arts está moi ben, ademais o deseño tan clariño é fantástico. Eu non coñecía esta parte, sí que sabía que existía isto, sobre todo a primeira vez que o consultei por cuestión de buscar nos museos cadros de algún pintor, pero non coñecía que tivera este apartado, que lle engadiran cousas de xogos. Entón, aquí en xogos, chamou a atención isto dos encrucillados. E en encrucillados, eu non sabía, é dicir, son típicas cousas que a mellor son engadidos que hai posteriores, e que se non volves con certa frecuencia, pois claro, nin te das conta. Eu foi mirando nunha entrada dese blog, deste mestre de Estados Unidos, que atopei. A veces, de vez en cando entro, e ten ideas bastante interesantes. Entón, aquí hai varios temas. Podemos probar, vou intentar probar a facer este que estaba empezando, de feito, xa empezara. E o encrucillado é fácil de facer, porque facemos clic no inicio e danos unha pista. Illa coa mesquita, estrutura de mesquita máis antiga na costa africana, na costa leste africana. Son dúas palabras. Aquí sí que non teño ni idea. Unha illa na costa leste de África, estou pensando en Madagascar, Zanzíbar... A verdade é que aí estou perdido. Esta nin idea. As primeiras que teño marcadas eran moi fáciles, porque esta... 6, unha rede de 4 museos que hai no Reino Unido, era fácil. E esta, claro, principal componente da Antártica. Son preguntas que están bastante ben. Son pistas que non son excesivamente fáciles, a verdade. Está moi ben. É moi dinámico, moi sinxelo, non? A verdade que está bastante chulo. Praia de Río, inspiración para a Bossa Nova. Ipanema, non? Será Ipanema, supoño. Teño que escribir, vou poñendo... Seliso, Ipanema. Aí estamos. Moi ben. Aí temos Ipanema. É dicir que esa illa de antes acaba en I tamén. Non sei que illa será. Illa... Nin idea. Esta sí que nin idea. Cal será esa illa? Son dúas palabras, Boa tarde, que tal? Saintalgo, pode ser. Sí, porque pode haber, claro, seguramente unha illa pequena, non? Que ten... Pode ser. Socotra tampouco cadra. Nin idea. Vamos ir buscando outras, a ver. Bueno, río que...
o río que vai que cruza Londres. Que este sempre me recorda a loita que temos nos colexios, que ainda me pasou este ano. O tema dos ríos, se teñen que os nenos estudalos con nome en galego ou non. É un clásico que sempre regresa este. Eu poño a veces de exemplo. Bueno, pero entón Támesis tampouco podemos poñelo. Nin Danubio, nin nada, porque os nomes dos ríos varían tamén de un idioma a outro. E sempre que vexo isto de Thames, acórdome disso. Ainda este ano unha familia que decía, no, porque claro, os nombres dos ríos hai que aprenderlos en castellano, que es como se aprendió sempre. Tajo, Duero, que eso de Douro, Teso. Para facer razón un poquinho que non é así, é complicado. Así que temos aí o río Támesis. Vamos probar con esta 8. Home of the Sun King in France. Non sei que, o rei Sol, claro, que non será o Versalles, claro. Versalles con I, non? Vale, moi ben, Versalles, correcto. Correcto, está ben, cando dá o tic, claro, aquí supoño que cando dá o tic verde é que está ben posto, supoño, non? Porque senón non di nada. Bueno, esta é fácil, non? Si, a idea é que poder utilizar na aula, non? Que se poida, que teña algunhas que sexan difíciles, pero non todas, non? Suputre. É un chiste eso, si, Jaimito, dime o nome dunha illa, Suputre, será Sumatra, será Sutra. Ou é un chiste ou é unha versión de Farún. Si, tens razón. Vamos aquí. País da costa africana del este con máis de 50 tribus. Kenia, non? Kenia será. Digo, non, Kenia, no leste de África, con esas letras, debe ser Kenia, non? Supoño que será con Y, así. Aí está, Kenia. Era Kenia, sí. Entón aquí temos... non sei, esta illa que empeza por K, ni idea. Por K. Esa é complicada, Esa é complicada. Creo que esa illa eu polo menos non a coñezo. Aquí temos 10 que podemos completar. Bueno, onde naceron os Xogos Olímpicos. Moi ben, fácil. Fácil, moi ben, aí temos. A ver se o completamos. Podemos ir aquí 9. Conferencia de Yalta, aquí, cando foi a conferencia final da Segunda Guerra Mundial. Onde ainda estaba Roosevelt aquí. Pouco despois morre Roosevelt, creo. O el trío Calavera, exactamente. Estaban Stalin, Churchill e Roosevelt, non? Creo que eran os tres que estaban. Despois na de Potsdam hasta Truman. Pouco despois. Vamos co 7, que temos aquí 2 pistas. Covas budistas na India. Ostras, isto non sei cal é. Aquí non idea, esta non a sei. É da India, pero aí nin idea. Que teñen murais e estatuas dentro. Non sei. Esa, a ver se conseguimos sacar outra maneira. 5 vertical. Nin idea tampouco, verdade? Non? Monumento... bueno, sí, isto é Stonehenge, non? Será, supoño, non? Monumento megalítico prehistórico en Inglaterra. Stonehenge. Aí estamos. Exactamente. Que é o típico ubicación que aparece no Famous Places, no GeoGuessr, e que atopar o sitio no medio aí no centro-sur de Inglaterra, a veces é difícil, non? Sempre sei que hai que buscar por cerca de Salisbury, pero aínda así a veces é complicado de atopar. Imos ir aquí 11. Famosa paisaxe de Arizona será o Cañón, non? Supoño aquí, Cañón. C-A-N-Y-O-N. Estamos quedando o 1 horizontal e o 7 vertical. Estamos quedando ya atrás. A ver como facemos. O 1 horizontal xa non temos máis pistas para poderlo sacar. Así que aí imos aí a 13. Está fácil tamén. A terra do sol nacente.
e casa do 14 horizontal. Entón, Xapón e a casa do 14 horizontal. Bueno, unha cidade en Xapón coñecida polo seu castelo... Estas non sei cal é. Cidade de Xapón coñecida polo seu castelo epónimo do período feudal. Nin idea, cal pode ser esta? E ten unha E. Coñecida polo castelo. Iso é que por aí pola zona de Osaka hai certos monumentos e tal, pero este non teño nin idea. Non sei. 11. O castelo de Rosomón, sí, pode ser. En que sitio era isto, claro. Mientras tanto cubrimos este, Golden State, claro, California. California. E agora temos aquí... creo que é un castelo que é Imelli, non é Imelli, pode ser, exactamente, eso é, creo que sí. Tamén me soa a min. É certo, moi ben, tamén o puso aí a que che da papá, certo. Sí. Sí, que o meu irmán estivo ali e fixo unha foto. Non me pouco grabado, así que un castelo destes así, como montado un piso no outro, sí. Aí non mirei fai pouco. Moi ben. 15. Antiga cidade con ruínas no deserto do que hoxe en día é Siria. Empeza por P. Palmira, será? Palmira. As ruínas de Palmira. Será que é un libro, o das ruínas de Palmira, non coincide, Será Palmire. Pois non coincide con Palmira. Ostras. Pois non é. Palira, sí. Pero Palira non nos coincide. Aquí, con Y aquí. Moi ben, grazas, a que che da papá. Estaba dicindo que hai un libro histórico que é As ruínas de Palmira, que o meu bisavó tiña ese libro. Creo que era un libro que tiñan moitas veces os masóns. Era propio da masonería ese libro, porque é así como unha crítica feroz á igrexa, a religión, realmente. É un libro así un poquinho como medio prohibido e un día atopámoslo na casa así faltándolle bastantes páxinas, pero era un libro destes míticos tamén, de culto. Moi boas, dos do Rei, que tal? Pois este aí tamén Palmira, Dindofe tamén o puso antes, Palmira. Era Palmira, sí, pero non sabía eu que era con Y. Está en inglés con Y. Moi ben, estamos aquí completando isto. Fáltanos poñer aquí algúns máis. A ver este, bueno... Familia coleccionista de arte con museos en Nova York, Bilbao, Venecia e o Guggenheim. Acórdome ben eu deste museo porque cando estaban facendo en Bilbao eu vivía en Bilbao e desde a habitación, desde o meu cuarto podíase ver a construción. Eu vivín naqueles anos, no principios dos 90, 91, 92, ata 96 vivín ali. E aproveitaron aquela zona que era unha zona totalmente abandonada, o que había estaba chea de contedores, cheo de liso, cheo de... Bueno, aquela toda a zona que hoxe en día podese pasear, non se parece nada como era antes. Estabas vendo a conversa coa Lobeira. Lobeira tamén ten conversa hoxe, verdade? Ten conversa coa de... Como se chama o seu podcast, non? Que ten... Non me acordo, mirei no antes. Que foi coa que falei eu cando foi a presentación das canles deste ano de Twitch. Foi moi agradable. Non me acordo do nome. Elemento esencial da selva amazónica. Árbore será, non? Esencial é tan esencial, non? Árbore. Moi ben. Imos aquí Non, a que fala hoxe? Creo que falan... Ou estou confundido de Canle. Tengo que mirar despois. Cidade de orixe de Platón. Será Atenas, non? Atenas, vale, ben. 23 horizontal. Cidade egipcia, bueno, Giza, onde está a Gran Pirámide.
Aí temos... Estamos completando todo, pero non vai nos quedar o de arriba. Fala con Anso de Orgullo Galego, creo que sí. Confundí, estou aí mesturando unhas canles coas outras. 18. Billonario americano, coleccionista de arte, fundador dun museo... millonario Getty, pode ser. Getty... É unha vila no 11. No 11 horizontal. Vou poñer Getty. Perdón. 19. Primeiro museo brasileiro de arte moderna. Abreviado, non sei como será. MoMA tamén será. Se é de Brasil, levaron a ver por algún sitio, non? Estaba pensando eso, dos reis. As imaxes de Getty terá que ver coa familia esta dos Getty, dos millonarios estes. Creo que da banca. Pero pode ser. Había que investigar eso, se ten que ver os Getty con estes Getty. Aquí no Museo Brasileiro, aí sei que xa non teño ni idea. Museo Brasileiro non sei. Vamos co 22. Ostras, da India están preguntando moitas cousas. Esta non sei. Minar, Torre da Victoria en Delhi. Non teño ni idea. A ver se vai ser Sutra. Non creo. Non. Sutras é unha casta da India. Estamos moito coa India e Xapón. Templo budista en Kioto. Aquí sí que creo que esa... Aquí fail, Según a Wikipedia, é da mesma familia. Pois mira, é da mesma familia. Uns dedicáronse aos cartos e outros ás fotos. Champs-Élysées en París, os Campos Elíseos en París ou a Quinta Avenida, claro. Aí está. Entón, que queda aquí? Queda un horizontal, non sei se alguén por aí o sabe, illa cos restos de mesquita máis antigos da costa do leste de África. Non teño ni idea. 7 vertical, non sei que fala aquí de as covas, son as cavernas budistas na India, con murais e estatuas. Tampouco sei. Isto sí que non o coñezo aquí, xa é complicado. Temos o 22, isto de Delhi, temos aquí o de Kioto. Museo de Arte Moderno Brasileiro. Mambo. Sí, dime porque realmente non creo que... Non sei se a coñecías ti, eu de logo non a coñezo. Dime. Aceptamos a axuda. Ostras, que cousa, Os de Google, Kilwa, Kishiwani. Buf. Así, pues ni idea, a primeira vez que peso. A primeira vez que veso isto. Ese nome na vida, Kilwa. Kilwa, Kishiwani. Kilwa, mellor, porque vaya tamén nome longo de illa. E aqueles que nos quedan, pois, claro, Museo de Arte, aquí podíanse probar, pero Museo de Arte Moderno, Mamá, MAP. Mítico de xogar con Portugal e pretende controlar esa provincia. Mira, o dos do Rei controla aí o Europa Universal e aparece Kilwa. Pois é unha na vida, Non sabía que existira. Pois nada, non sei se dan premios por ter unha porcentaxe de mapa. Aquí pon pistas, non sei se son pistas de... Será máis por São Paulo? Pode ser. MASP, pois sí, máis por São Paulo. Museo de Arte de São Paulo, moi ben. Correcto. Claro, aquí o que son as mesmas pistas. E estes enlaces que significarán? Significará algo?
Ah, está ben, o sea, que dicir, se desta non tes, como, se non tes información, podes continuar. Entendo. Entendo así, vou elixir. Vas pasando, está moi ben, eh? A verdade que está chulo, eh? Pasa que aquí borroume algo, non? Isto non tiña posto aquí. Ah, porque se o posto borracho. Vale. Vale, vou elixir esta de budista, o 24 horizontal, que esta de aquí, claro, que están en negro son as que non teño. Está esta e esta de aquí. Se vou aquí, que me vai decir? Ah, vale, vale, vale. Entón a idea, non? A idea é que se non sabes, pois procede a buscar. Está ben. Kiyomushi dera. Kiyomushi dera. E eu digo, e agora para volver para atrás, Kiyomushi, será? Entón agora, Kiyo... Pero non sai así, non era así. Kiyomushi, sí, escriben así. Isto... Kiyomizu. Kiyomizu. Creo que puse mal, non? Kiyomizu. Creo que... Eso no ao revés, claro. Non me di nin conta. Mizu. Ah, sí, sí. Sí, pois non cambiei, claro, con razón daba mal, claro. Cambiei as letras. Está ben. Entendo un pouco como que non podes, pois damos aquí a solución, pero bueno, tamén de paso tamén podes mirarlo. Está bastante ben. Para aplicarlo na escola está ben. Isto para a secundaria, porque hai unhas preguntas aquí un pouco difíciles, pero incluso para a primaria, tendo esa opción, buscamos isto, a ver, imos buscar as que faltan e completámoslo. Esta é chungo, si, ahora con esta é chunguísimo. Para a primaria é un pouco chungo. Para probar, máis que nada. Ah, llanta, isto soame do GeoGuessr, ahora que o vexo aí. Soame isto sei que aparece, debe aparecer no mapa este de Famous Places de GeoGuessr, porque creo que hai máis veces isto. Creo que son coñecidas. Sí, pode ser un bo xogo para aprender a buscar en Google, como para aprender unha cousa que necesitan aprender, que cando algo non sabemos, non pasa nada, pero se temos onde buscalo, pois, perfecto, usar as cousas para buscar o que non sabemos. A veces preguntan os profes, e pretenden que os profes aí vamos todo. Dinche, pero profe, digo, sei algunhas cousas, pero todo, en primaria teñen un pouco esa idea a veces de que o profe ten as respostas para todo. Allanta. Vale. Sí, tamén é certo, tens razón, eche da papaco, senón non tampouco ten graza. Sí. O mellor nalgún se fose eso, a pista visual, axudaría. Por exemplo, Taj Mahal os meus alumnos coñecen perfectamente. Bueno, Grecia, poden poner, alguna cousinha máis. Sí, é un pouco difícil. California, bueno, é un pouco difícil. É un pouco difícil, a verdade que sí. E aquí temos 22, o que falta. Cal é esa... Tras, é que é complicado, claro. Isto é para expertos, Isto nunca o vira eu. Qtab, minar. Pero, bueno, permitiría tamén eso, seguir investigando. Non sei esta, pois, agora imos investigar un poquinho sobre o lugar, hai fotos, ir ao sitio, está bastante ben. Está bastante ben. Hai que reconocer que a veces fan cousas aquí, os de Google, que están bastante ben. Non o puxen ben, outra vez. Estou eu que despistado. Que pasou esta vez? É así, non? Que Q-U-T-A-B. Agora non me dou conta de que fixen mal. Está ben, non? Poño outra vez, é unha Q. Q. É Qtuf. Ah. Ajá. Esto defensa, vale. Ah, mira, permite incluso, claro, leeralo todo, poñelo en branco outra vez e compartilo para que outro amigo que poida facer.
Moi ben. Vamos probar outro. Non sei cal podemos probar. Arte, ciencia e tecnoloxía, moda, natureza, Halloween. E teñen algúns que son semanais. Arte, vamos co de arte, sí. A ver o de arte, a ver cantas somos capaces de facer pola nosa conta. Pintor inglés coñecido por os seus pinturas ópticas. Moito difícil para a vez a mí. En arte de colorear está ben chulo, así, teñen a parte de colorear está moi bonita. Outro día estaban facendo o famoso o da onda, ese japonés, Hiroshige, creo que é, non? Este sí, pintor inglés coñecido polas súas pinturas de arte óptico, nin idea, a verdade é que nin idea. Artista americana que usa graffiti pop art e test no seu grupo, este traballo é máis difícil. Turner, pode ser este? Turner, o que pasa é que nos pide o nome e creo que era Riley, pero non lembro o nome. Riley, como do xogo aquel, non? Aquel xogo que estaba xogando un día o daqueles da papá, tamén, que había... Turner non entra, non? Porque podía entrar aquí, podía entrar aí. Que rápido pasa esta semana. Decidimos que esta semana ímos facer así, ímos facer, acelerámola, porque non queremos máis. Non cabe, e aparte aí... No, Turner era impresionista, máis ben, non? Eu, se non me equivoco, desa época impresionista, bueno, o estilo inglés. Pois nada, este non idea, porque cando fala de pop art pensa en Warhol, pero Warhol non é. Bansky, pode ser. Tamén pensei en Escher, non? Porque Escher, pasa que Escher creo que era holandés, non? E Bansky, pero o tema que Bansky creo que é pseudónimo, non? E non é un nome e un apelido, ou non? Este sí que é complicado, outro é difícil este. Imos ver se atopamos algunha máis. Ostras, artista americano coñecido polos seus pinturas murais de parede, estructuras. Ostras, este creo que é para... Non o sei. Sei que Bansky, non sei. Sei que creo que é pseudónimo, é dicir, o nome de alguén. Non hai un do Celta, hai que facer. Basquiat. Pode ser Basquiat. Mira que de Basquiat teño por aí alguna cousa. Coincide, correcto, moi ben. Teño aquí un libro da editorial Siruela que fala dos artistas cando eran pequenos, a veces utilizo para lecturas na aula, e fala de Basquiat. Pedro Banksy. Pode ser Pedro Banksy, non? Ou Perro Banksy. A ver este 4, que é pequeno aquí. Ostras, naceu en Suiza, artista teórico da cor, que fixo conferencias na Bauhaus con Kandinsky. Amigo de Kandinsky. Non nos cabe aquí. Yo todo logo non é, pero Giger non coñezo, pero non cabería aquí, non? A ver, este sí que é difícil. Este, mirámoslo antes, a ver se topamos algún que sexa un poquinho. É o de Alien. Into a shape. Ostras. Tamén teñen así como de conceptos, non? Acción que convirte o contorno dunha figura nunha forma. Será de usar, sí? Ou encher. Vou poñer fill. Fill. Encher. Fill. Xénero de arte xaponés... Ostras, os xaponeses aquí van poñer moitas respostas. Ten que ver con imprimir, pintar, non sei cal é a arte xaponesa disto. Klee, ese sí que pode ser, Paul. Sí, señor. O Dindonfer aí que tamén controla isto, exactamente. Non sei se, creo que Paul Klee. Ahora sí que o disqui, Paul Klee. Temos aquí 10 tamén que é pequeno, a mellor podemos saber. Luz na pintura, non sei que pode ser aquí. Isto é
Blur. Non é? Blur é que máis ben como un borrón, non? Como algo borroso, non? Que complicado, Isto sí que non é para primaria, Artista coas máis icónicas, coas cellas máis icónicas. Cal é o Zapatero, non? Zapatero era... É certo que sí, porque quitamos aquí o... Aquí, artista coas... Nin idea. Isto que decía antes aquí chera papá. Perde un pouco a graza cando de cada 5 ponemos un. Frida, claro, haces razón. Non, Frida. Claro, a cella estaba sendo moi machista. Estaba pensando en homes e non pensaban en mulleres. Jolín. Ainda que tamén a definición creo que era un poquinho... Fixo algo máis que ter unhas cellas, non, moi icónicas. Podían poñer algo máis. É dicir, como pista, sí, está ben, pero... Moi boa tarde, que tal, Osamama? Estamos aquí hoxe con encrucillados. Hoxe cambiamos. Hoxe foi sorpresa, Estades sorprendidos. Foi cambio. Frida Kahlo, certo, bueno, esta era recoñecible, verdade? Pintor da 9, claro, 9, pero non temos a 9. A 9 que estaba aquí. Isto non sabemos. Saben por aquí Wendy Cherry. Kanagawa, sí, pode ser. Esta de aquí. Non nos cabe. Non nos cabe aquí. Hola, Wendy Cherry, hola. Estamos aquí facendo Twitch. De que? Estamos facendo Twitch de encrucillados. Escultor australiano, non sei se coñecedes os escultores australianos, eu non coñezo ningún. A ver, por aquí, deusa da sabedoría, así, Atenea, non? Non, estamos aquí xogando, facendo... Probando. Claro, Atenea, como será en inglés? Non é Atenea? Atina, non? Atina, ou así, ou... Pode ser así, non? Ou Acena. Acena, eso é. Iso é, moi ben. Artista americano, moito americano, como decía por aí, creo que o Puskis decía, non? A cena que vou preparar nun rato. A cena, que ir preparando a cena. Pois é a deusa da sabedoría, que o saibas, Puskis? Cada noite temos un encontro ca sabedoría. Animais en globos, de animal. Animales en globo ou globo de animal. 14, Hokusai, certo, Hokusai, eso sí, ahora sí que o dis, claro, Hokusai é o nome do artista, non? Aí estamos, Hokusai, sí. O da Kanagawa era o cadro e Hokusai o artista. Moi ben. Pois é moi mala deusa porque non sabía que era a deusa da sabedoría. Sí, ahora que é unha deusa con pouca influencia, non? Moita sabedoría, pero... Resultados pobres. 16 o pasamos, miramos 15 vertical. Movimento artístico moderno, Kandinsky, Pollock, miró, supoño que algo de abstracto, non? Non sei funcionarios. En fin. Abstract, non? Abstract, cabe, sí. Abstract, correcto. Moi ben, abstract. Klintz, será de Kiss, non? A peza de Kiss, non? De Kiss ten que ser, coincide aí. Moi ben. Seguimos por aquí baixando, estamos saltando bastantes. Copias de pinturas abreviadas. Copias de pinturas. Réplica, non? Non sei, réplica, non sei que quere dicir isto. Oliwondi, ponense por aí. 26. Bueno, un dos cores principais será cian, non? Cian... O celeste. Mira, se é celeste, por fin sai algo do Celta aquí, Puskis.
Dicíamos que non había Celta, ao final sai o Celta. Algún sitio ten que sair. Sai por aquí. 27. Aquí será Andy Warhol, non? Andy Warhol. Cabe Andy Warhol. Andy Warhol. Andy Warhol debe ser, non? Andy Warhol. Sí. Que é amigo do un... Bueno, era amigo de Basquiat, claro. Amigo de Basquiat. Aí temos os dous. Vale. Imos ir por aquí. Uf, aquí quedan moitas cousas. Esta debe ser a pintora esta O'Keeffe, non? Pioneira do modernismo americano, coñecida polas súas pinturas de flores grandes. Creo que é O'Keeffe. Pero O'Keeffe leva... Si non me acordo ben do nome, pero claro, isto é... Como será? Aí, exactamente. Exacto, estábamos aí, os dous aí acertados. Moi ben. 25. Color metálico en Milán. Color metálico en Milán. Non sei que significa isto. Usado no 18. Georgia, exactamente. Georgia O'Keeffe. Exacto, sí. Ahora que o dis. Georgia O'Keeffe. 18. Non sei que pode ser isto. Que usado no cadro de Clint, ou de Kiss, o bico. Non sei que é metálico, un pouco como dorado. Se pudera poñer oro, podíamos poñer oro. ¿Cómo se escribe buena? ¿Con V o con B? Con B. Vale. Quedan moitas aquí, Aquí sí que estamos un pouco perdidos, Pintor inglés empeza por B. Nin idea. Que máis? Aquí, escultor australiano. Nin idea. Sí, o que decías, non? Que decías que era Riley, sí. Bridget Riley. Sí, que dicías ao principio, caramba, pues nin idea, Bridget Riley. Moi ben. Sí, decías o apelido, claro, nome. Que piden ademais nome, xa. Pois se non era suficiente pedir o apelido, que xa é complicado, ainda por riba piden o nome, os nomes. Encrucillado, que case sempre se pide só o apelido, en cambio aquí temos esta que quedou de antes. Non a miramos. Artista americano, activista contra a SIDA, non? Conocido por os seus debuxos de liña grosa e colores vibrantes. Todo American, eso sí. Moi American todo, Claro, fala de arte, pero realmente deberían poñer arte moderna, non? Arte moderna. Podrían poñelo arte moderna. Prácticamente todo. Moi americano, moi século XX, Moi americano, moi século XX, certo? A verdade é que sí. Este non o sei. Xaponés. Sí, para facer este encrucillado, evidentemente, hai que ter un dominio grande da arte moderna, sobre todo eso, de Estados Unidos. E algo de Xapón. Aquí non sei. Este foi un poquinho failure, É bastante Xapón, sí, bastante de Xapón. Hokusai, saiu... Antes tamén saía unha cousa de Xapón. Este é un poquinho complicado. Imos probar con outro. Aquí podemos ir engadindo as pistas, pero bueno, que dicía antes aquí chera papá, tes razón, cando que se quedan 3 ou 4, un máximo quizáis 5, pois aínda ten algo de graza, pero se teñen moitas, pois agora andarlas buscando todas, pois é máis arduo. Menú. Por eso nos dá o tic, de feito, non o conseguimos facer. Isto de Weekly Crawl, será que hai outros máis, aparte destes? Hai semanais. Están acumulados. Está ben interesante. Estos serán xenéricos, non? Vamos probar o da semana primeira, que mellor podemos facer os outros. E este é encrucillado... Son máis fáciles, probablemente. Esperemos que sí.
Onde fixo San Polo Cacillo claro, dom, non? Será a cúpula, non? Dom. Vale. 2. Museo de Nova York decido pola súa gala de recaudación. E que museos poden ser? Met, sí. Metropolitano, non? Do Metropolitan, Met. Moi ben. Gravity, non? Forza que de atracción, non? Gravity. Este de principio parece, non é que sea fácil de todo, pero parece máis He salido mal, esa enhorabuena non coincidía aquí. No, Bueno, pero Frida no, outra vez. pero no. Bueno, aquí, mira, a pista que dá agora parece un pouco máis respetuosa con Frida Kahlo, non? Coñecida polos seus autorretratos. ¿Qué puesto? O terceiro océano máis grande da Terra. Pacífico e Atlántico entendemos que son os dous primeiros. Será Índico. Índico, non? Debe ser. Índico? Indian, non? Indian, non? Indian Ocean, certo, moi ben. 10, que acaba en I. Prato de arroz sushi, non? Sushi, será? Sushi co H despois, non? H, aí está, vale. Bueno. Está máis asequible. A humanidade, o caso non... Estación Internacional, non? Estación... Sí, este é máis, non? Estación Internacional será ISS, non? Aí está. Moi ben. Sí. Máis asequible. O pai da astronomía, será Galileo? E Sismón, Galileo, non? Galileo. Moi ben, Galileo. Si, estaría ben que tuviera a opción de facelo con... Poderlo compartir e ir poñendo respostas. Como hai outros xogos que son de palabras. Estaría ben poderlo facer. Facer un bot que permita facelo entre todos. Vermeer. Bueno, aquí veñen artistas de outras épocas. Vermeer, un artista dos Países Baixos. Sí, hai un cadro que é a leiteira, non? Será... Sí, a da Perla, exactamente. A da Perla, sí. É un cadro moi bonito de Vermeer. E será... Milk... A da Perla é outro cadro, non é a que está... é outro distinto. Eu fun... Cando fomos aos Países Baixos, fun a Delft, realmente só para ver os lugares onde vivía e onde retratou Vermeer. A verdade que é unha cidade, unha vila pequeniña, moi bonita. Pero Vilma non pode ser, non sei cal é, non sei a que te refire, porque fala de traballadora, non sei. Dairy son os lácteos, son. A ver, imos o 3. Planta acuática pintada por Monet. Son dúas palabras. Planta acuática pintada por Monet. Claro, pintaba estas cosas como os nenúfares, estas cousas, pero en inglés isto como é? Plant, aquí debe ser plant, no, plant non cabe. Non sei como isto. Estas son máis difíciles, por lo menos para min. Still life, isto é un bodegón, non? Natureza morta, still life. Water lily. Lily, ahora que dice o de lily, claro, water lily ou lily. No, lily con unha S, debe ser con unha lily, non? Aí está, correcto, moi ben. Water lily. Caramba. O traballo de Michelangelo, Sixtine, será? Sixtine, supoño, non? O sea, o difícil aquí a veces se poñenos en inglés, non?
será así, Sistine ou Sistine Chapel, sí, non? Chapel. A ver si así. Non, sí, será... Ostras, como será? 16th, sí. 16 directamente, non? Aquí hai algo que nos falla aquí, 16 ou 16, non. Nin idea aquí, O qué? Que andas facendo? Onde Cherry eliminado. Non sei como será aquí, a verdade. Sí, a Capella Sistina está claro, pero... Isto é Chapel aquí. Ah, sin ese. Ah. Sí. Pois tamén aprendemos a poñer en inglés, que non o sabíamos. Perfecto, moi ben. Bueno, esta vai ser facendo. Esta, completamos esta, se podemos. O grito. Edward, non? Edward, pero Edward como era? Edward... Así, non? Aquí. Sistine. Edward Munch. Home, Ponte, mira, esta sí que é máis fácil. Ponte de Venecia, a Ponte Rialto, non? Ponte Rialto. Rialto. Moi ben. 19, acaba en T. Bueno, aquí está, vexo que neste máis ben casi temático, non? Que é moito de Renacemento, prácticamente varias cousas de Italia, bueno, Last, verdade, a última C, Last Supper, Last, moi ben. Este 14 que queda aquí, What all good things must come to... O a que todas as cousas boas teñen que chegar. Claro, ten razón. He hecho un... Efectivamente. No me sale. Ao final, non me daba conta. Así. Onde atopar os campos elíseos, home? Está como moi fácil no medio aquí, non? Si é París, que ten toda a pinta, bastante fácil. Yo escribo en estas líneas. Mona Lisa, Legend of Fashion, Smile. Smile. Está casi para repasar inglés. En secundaria. Esta sí que para secundaria repasar inglés. Oh, no. Monet de Debussy, Claude, ¿no? Claude. Claude. Aí temos 15 Zeus. Oh, qué bien queda. Zeus. Estoy haciendo arte. Está facendo arte, sí. Mira lo que he hecho. Vas a ver el arte ahí, aunque es un poco raro. Unha cita de No, William mejor Shakespeare. míralo. Vale, Cherry, sí, ahora miro. Mira aquí algo. Vale, Cherry. Shakespeare. All the walls are... Esta, parecemos la Farón. Stage. Ah, como todo a vida é un teatro, non? Claro, a escena, o teatro, non? Un escenario. Moi ben. Oh, qué bien queda. A máis grande das cidades gregas. Tarán. Bueno, Atenas, non? Está a Acrópole. Fíjate. Athens. Vale, ben. Athens. Golden Space or Digital, for example. Golden Space or Digital. Dourado espacio digital. Está... Wendy Cherry, para. Temos aquí a Wendy Cherry que se está facendo as súas. Para. Non fagas así, molestas. Golden Age, claro. Golden Age. Que nos queda entón? Quedaba aquí... Nada, solamente queda unha, non? A 4. A de Vermeer queda. Sí que pode ser Milk, non? Algo de Milk pode ser Milk... Milkmaid, pode ser Milkmaid, non, aí está, vale, era Milkmaid, era, aí temos, moi ben, pois está ben, aparte de eso, como deben levar facendo desde o principio
principio do ano, supoño que será, claro, para un 2021, semana 1, pois hai moitos por facer, a verdade que está ben. Como entretemento, darse un poquinho a cabeza, non está mal. E así vas facendo todos. Incluso poder resetealo para volverlo a facer. Está bastante ben. Creo que é interesante os encrucillados estes. E realmente hai máis xogos, non? Porque este é un dos xogos. Saímos de aquí, imos a xogar. Está o que dicía antes, creo que Farón, eras ti o que decías o de colorear. Hai outros visuais, non probei todos, somente probei mirar a ese. Visuais. Claro, estes son con pistas de... amigo, isto contemporáneo tamén, bueno, un pouco... ostras, está ben. Colocar en cada unha as que... as do seu tipo, non? Entón teríamos que mover aquí a arte contemporánea, arte este botero, non? E estes renacentistas. Está ben. Seguinte nivel. E aquí que hai que facer? Van Gogh ou Gauguin? Aquí as de Gauguin e aquí as de Van Gogh. E hai unha compartida, na que saen os dous. Por Gauguin, Van Gogh, xa pon aquí. Por iso non debes, hai que facelo sin facer clic. Van Gogh, está ben. Hai que probar máis. Supoño que esta vai aquí e esta irá aquí. Aí. Curioso, o que inventan aquí os de Google. Blue, yellow, green. En fin, hai un mundo de posibilidades aquí. Podríamos deixar aí. No, Forza Horizon. Forza Horizon. Ímolo deixar aí nesta, que está bastante ben. E sabedes, un pasatempos que ten aí Google, gratuito, entretido, que quizáis se pode utilizar nas aulas. Quizáis sí. Imos facerlle raid. Non sei se hai por alguén... Nada, gracias a vos por acompañar, que sempre é moito máis entretido, lógicamente. Moito máis entretido acompañado que un só. Así que eu agradecido. Vou ver se hai alguén. Un saúdo. Sí, hoxe, para verdad que hoxe foi así improvisado. Pensei no antes en entrar, facer así isto. Unha cousa que levaba pensando en facer a fin de semana, pero foi hoxe. E nada, gracias a vos por estar sempre aquí cando podedes e animando un poquinho tamén o ambiente. Bien, entón ya podes... Imos ver se hai xente do Teaching Galego. Supoño que esta hora sí que haberá. Está ali no wall. Espero que bloqueo aí, senón vamos estar aquí. Se ven dos. Nada, ti, Gordini, un placer que veñades por aquí. Vense aquí, sí, vense todo isto. Que chupi. Está aí no wall, podemos facer aí no wall, facémoslo case sempre aí no wall. Facemos aí no wall, se fai falta aí. E no wall. E nada. Os xoves estaremos por aquí outra vez, así no horario clásico habitual, facendo Chargueser. Imos facer un mapa de prazas galegas. Así que, se vos interesa, estaremos por aquí, xoves 18, ás 4:30, un pouco máis, de 4:30 a 6, máis ou menos. Xogando a ese mapa e os mapas de despois os que vos apeteza xogar a vos. Pois podemos xogar tamén os xoves, se andas por aquí, xogamos, aí ampliamos. Está moi ben o mapa que fixo Puskis, moi chulo. E amplialo mellor para que non se repitan. Outro día repetiuse unha, a de Coruña, creo. Facer máis está fenomenal. Pois moi ben, xa vos digo, un placer, coidadevos moito e vémonos por aquí noutro momento. Chao. Di chao, Gondicherry. Chao. Aquí cuando voy a matar el coche. Chao.